Estamos no posto de competición de Fabio Dacal Fernández, alumno do CIFP Valentín Paz Andrade, que está a competir na sección de fontanería e calefacción. A súa tutora é Sofía Rúa. Sofía, por favor, podes nos decir en que consistiu a proba? Sí, bueno, a proba foron dúas, son dúas probas. A de onte ocupou todo o día e era facer un bombeo, unha simulación, unha maqueta dun bombeo a profundidade dun pozo que había que levar a un alxibe, a unha planta, simulando unha planta dun edificio, por exemplo, que estuvera na cuberta. Entonces había que regular un presostato e unhas ondas de nivel e unha bolla. Aí traballaron técnicas de pegado, mecanizado, traballaron con materiales de PVC, metacrilato, PPR e despois a regulación. A segunda proba, que é o mediodía de hoxe, unha montaxe dun sistema de calefacción por auga quente con dous radiadores e un fan coil. Terán que poñer un termostato e a facer a conexión a unha bomba de calor. O trazado foille máis ou menos establecido e eles teñen que, co seu diseño, modificar aquilo que consideren e justificalo. E, bueno, nada máis, vamos bastante ben, o rapaz un pouco nervioso, pero bueno. Gracias, Sofía. Listo, non hai que